Pasar das palabras aos feitos. Este foi o chamamento que fixeron este mediodía varios colectivos feministas dende a Praza de Rabella. Denuncian que o Estado non destina os fondos suficientes á loita contra a violencia machista, a semana na que se van aprobar os orzamentos xerais do Estado para o 2017. No que vai de ano, son 41 as mulleres asesinadas por violencia machista, que tamén levou por diante a vida de 7 criaturas. Quen hoxe estamos aquí presentes, estamos fartas de contalas, de asistir a minutos de silencio e concentracións, de escoitar discursos de condena, de queixumes, de dó. Consideramos que a violencia machista é unha cuestión de Estado, que afecta a metade da poboación, e que ten unha causa estrutural, que é a desigualdade entre homes e mulleres. No proxecto só se asignan 31 millóns de euros a esta partida, menos dun 1% do total das contas, dando un portazo ao Pacto de Estado do 7 de novembro de 2015. Unha vez máis, os ámbitos educativos, sanitarios e de comunicación quedan sen atender. Implica que non se mellore a resposta policial e xudicial e non se cubra o custo dos servizos xurídicos, psicolóxicos e sociais nas entidades locais establecidos na Lei de Igualdade. Significa que ese pacto de Estado nacerá morto. Por iso reclaman a consignación de 120 millóns de euros para loitar contra a violencia machista, unha exixencia que se repetiu en máis de 200 concellos de toda España que secundaron a mobilización. Non admitimos rebaixas, ni máis dilacións. Entendemos que non é negociable o prezo da vida das mulleres. E por iso, hoxe, en moitos concellos, estáse a dar lectura a este manifesto, como primeiro aviso da decisión tomada por quenes non imos tolerar a inactividade, a indiferencia ou a incompetencia dos poderes públicos á hora de actuar con celeridade a eficacia para frear a violencia machista. O Goberno de Vilagarcía sumouse á concentración, pero os colectivos feministas pediron unha maior implicación. Por iso, o soño de Lilith por Todas, Linfedema e as asociacións de mulleres rurais de Guillán, Anduriña de Sobradelo e a Velaíña de Vilaxoán presentaron unha moción para o Pleno instando o Concello a que presione o Goberno Central en apoio desta demanda.